en busca de algún verso. Nos libros a imaginación atópase a cachón. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a única fonte de enerxía é a imaginación. Unha crise enerxética asola o planeta. O Consello de Sabios Fantásticos decidiu enviar a 4 intrépidos cosmonautas para buscar a imaginación pola galaxia. Sí, buscarémosla. Ai, que fame teño! Pero se acabas de comer 10 filloas con mel. Estás seguro? Eu penso que só comín unha. Fioncho, se comes máis fillos vas te poñer enfermo e terás dor de barriga. Se ides merendar, eu apúntome. O traballo dame fame. Arranxáchelo o tren de aterraxe na sala de máquinas. Costoucheme. Sabedes que hoxe é o aniversario de Lida? Ai. Que o esquecera. Que ben! Un aniversario! Témoslle que facer un agasallo. Pois regalámoslle unha torta de nata ben grande. ¡Ja! Fiuncho, as computadoras non comen torta. Quere regalarlle a torta para comela el. Hai que facerlle un agasallo que lle guste moito. Sempre nos conta contos moi bonitos. Tes razón, Pencas. Témoslle que buscar algo que lle faga moita ilusión. Xa sei! A Lida gustanlle moito as camisetas. Boa idea. Pero onde topamos unha camiseta? Onte pasamos preto do taller dunha costureira. Ao mellor nunha pastelería tamén hai camisetas. Fioncho, déixate de parvadas e pon rumbo ao taller da costureira. Cantos fíos de cores, que bonito. Ai! Por que protestas agora, Fioncho? Que me picou un becho no cu. E onde está o becho? Esconderíase, ou? Ai, o becho outra vez. Mira, Fiuncho, aquí tes o teu becho. Ten pinta de ser moi perigoso. É unha agulla da calceta, paspán. Ei, mirade que camiseta bonita hai na mesa. Fioncho, recolle a camiseta. Recoiro co pó de estrelas. E por riba toca a min. ¡Oh, mirade! A costureira tamén lle gusta ler contos. Xa temos todo o que precisamos. Regresemos á nave. Seguro que lle gusta a camiseta. Hola, Lida. Fioncho, déixame meter a min o libro agora. Título: Deseñadora de hora en hora. Autor: Xoan Babarro. Ilustracións: Pablo Otero Peixe. Editorial: Tambre. No tempo en que as cousas parecían couselos, naceu dentro dunha carabuña dun pexego unha cadeliña de frade. Se non sabedes o que é unha cadeliña de frade, que tamén se lle chama forcadela, direivos que é como a un verme que ao final do corpo ten unhas tenaces como a unhas tixeiras. Cando lle quedou pequena aquela casa do pexego, dixo xa a cadeliña para si mesma: vou deixar este buraco profundo e andar de excursión polo mundo. E así o fixo, e o primeiro día que saíu da súa casa, viuse reflexada nunha pinga de auga e viuse tan bonita coas súas tesouras ao final do seu corpo que se dixo para si mesma: eu quero ser deseñadora e facer traxes de hora en hora. Pero unha vespa que andaba por ali foi onde a ele fíxolle burla e díxolle: ai, cadela lavada, que non tes agulla para dar puntada. Cadela lareta, con esas tenaces non farás calceta. A cadeliña quedou un pouco extrañada, pero pensou que tal vez era cousa das avespas facer burla dos outros animais, así que non lle tivo en conta.
e comezou a andar o seu camiño pregoando de casa en casa o seu oficio. O primeiro sitio onde parou foi o País dos Escarabellos e puxos a berrar no medio do País dos Escarabellos con un altofalante. Para os escarabellos, pixamas de rayas e camisetas longas de todas as tallas. Pero os escarabellos colleronlle medo e respondéronlle: non, non, que nos cravas coas túas navallas. Pensou entón en intentalo no País das Bolboretas, pero as bolboretas tamén lle colleron medo e dixéronlle que non. E foi despois ao País dos Grilos, que tamén lle dixeron que non. E foi despois ao País das Formigas, que tamén lle dixeron que non. E así todos os animais dixéronlle que non a pobre da Forcadela. Antes de se poñer a chorar, porque xa estaba moi triste porque ninguén quería ser a súa amiga nin lle daban traballo, pensou que podería intentalo no País das Prantas. E andando, chegou a un souto onde falou con un castiñeiro que estaba moi contento de que a Forcadeliña lle fixera un traxe para pasar o inverno. Despois foi falar con unhas cireixeiras que tamén quedaron moi agradecidas de que lle puxeron os pendentes. E as maceiras tamén quedaron moi contentas co seu colar de mazás vermellas. E todas, cantas árbores se encontrou, quedaron moi contentas ca Forcadeliña. As ameixeiras, os carballos, as abeleiras, os acibros... E a Forcadela estaba moi contenta de ter tecido traxes para todas esas árbores. Nestas, que andaba a Vespa detrás dela para lle facer burla. Pero a Forcadeliña nin caso lle fixo e aínda lle chistou: con raios de sol, eu deseño moda de Vigo a Ferrol. Que tanto zoar se non ca soubestes o que é traballar? Vaite co teu son e mira onde cravas o teu feo aguillón. E como este conto remata agora, é mellor que pintes os bigotes cunha amora. Gaga é moi despistado, É o noso avó interplanetario. Ten un bigote desordenado. é un sorriso estrafalario. Pero ser unha bota avisado e veño dun planeta afastado.